Estamos aquí outra vez un ano máis no Castro de San Vicenzo de Avión. Digamos que a campaña deste ano é un pouco a prolongación ou a ampliación do 2024, que nesa campaña consisteu basicamente nunha apertura da cabana que temos a nosas costas, na que apareceron eses dous achádegos espectaculares como foron a cruz embolada e o trisquele, sobre todo o trisquele e a cruz embolada, que son representativos da cultura da plástica da Idade do Ferro e das poucas ou casi únicas que hai nesta comarca do Carballiño e do Arenteiro, non? Ou do Ribeiro. Estamos consolidando os muros cando se escavan están disgregados e teñen moita terra polo medio, raíces e demais. Estes muros en orixe non levaban morteiro, se construían colocando as pedras e despois recheando con xabre compactado, pero agora necesitan algo máis consistente porque como tampouco hai, quero dicir, que dan os muros ao aire, non vai haber un tellado que os protexa, pois temos que evitar que entre a auga cando chove por dentro do muro e que disgregue a pedra e tal. Por eso lles botamos morteiro de cal, que é o adecuado, e non cemento que ten sales e é moito máis prexudicial para a pedra. E entón o que facemos é colocar algunha pedra que falte para regularizar un pouco a superficie e tomalo todo co morteiro de cal para que quede consistente e para que non entre auga para dentro. Xurdiu porque a verdade é que isto xa prometía espectáculo, só subir aquí e ver o entorno, e, bueno, decidimos a ver se había maneira de escavalo, de empezar a facer excavacións, e finalmente, pois, bueno, coa axuda da Xunta e coa axuda, sobre todo, das aportacións da Comunidade de Montes e das cuotas da asociación, pois estamos facendo estes traballos. Parte pagos a Comunidade de Montes e a Asociación Cultural, outra parte pagos a Xunta, por exemplo, a que temos aquí detrás, que é a excavación da porta, eso foi directamente da Xunta, e a excavación das casas, onde apareceron o trisquele e a cruz embolada o ano pasado, pois foi da Comunidade de Montes e da Asociación Cultural. A maiores tamén hai outras pequenas intervencións que se fan no Castro, subvencionadas e financiadas e promovidas tanto pola Dirección Xeral de Patrimonio como polo Concello de Avión, non? Entonces, do que se trata fundamentalmente é de pôr en valor un dos castros máis senlleiros da comarca, e estamos completando, digamos, esa excavación coa excavación da cabana número 2, que así que non ofreceu resultados tan espectaculares como o ano pasado, pero si nos atopamos con cerámica, nos constatamos que a cabana ten as mesmas dimensións que a do ano pasado, pero con muros máis estreitos. Entonces estamos xa falando dun asentamento, digamos, en torno ao século 3-4 a.C. hasta o século I despois de Cristo, vale? E un pouco despois a Xunta este ano ten previsto tamén facer un estudio de xeorradar por todo o Castro para ver que estruturas hai agochadas, para despois ir planificando en futuras intervencións arqueolóxicas pois o que sería as excavacións xa ben planificadas e ben dirixidas.